A los pastores más jóvenes les resultaba difícil quedarse de... Esta é unha das esteas máis ensayadas de Ricardo Barr. Os directores Gerardo Naumann e Nele Bolats considerábana esencial para o seu filme. A representación orixinal foi unha das principais motivacións para realizar a película. A comunidade bautista interpreta o papel das súas vidas, fan de sí mesmos. Así ocorre co Ricardo Barr do título, rapaz que neste contexto se está a preparar para converterse en pastor. Podemos falar de mentira? É isto unha ficción? Esta é unha das preguntas eternas do documental, xa presente no Nanook de Flaherty. Se hai posta en estea, podemos falar de verdade? A exitosa Stop the Pounding Heart responde con rotundidade. Sí, ambientada nunha tradicional Texas rural e moi relixiosa, a cinta segue os pasos de Sara, adolescente que vive nese contexto. O realizador, Roberto Minervini, pediulle que representase esceas da súa vida cotiá. O resultado desta planificación é un filme que cumpre mellor en termos estéticos, non por iso menos verdadeiro. A creación dun personaxe, dunha sorte de alter ego do director, para relacionarse coa realidade que ten diante dos seus ollos, é outra das tendencias máis visitadas do documental contemporáneo. Color perro que huye é un bo exemplo diso. Vídeo diario sobre a vida do autor, postrado na cama logo dun accidente. É unha película feita con moi poucos recursos, gravada mesmo co teléfono móvil en boa parte. Duque usa este dispositivo como escritor a pluma, rexistrando aos poucos a súa realidade máis directa. É na Terra, non é na Lúa, proponse filmar todos os rostros, todas as paisaxes, todas as esquinas e recunchos dunha illa das Azores. Para iso, bota man dunha ampla variedade de rexistros, o alter ego entre eles. Filme que se interroga sobre a propia natureza do cinema, pretende, ante todo, deixar testemuño das costumes e orografía desta paraxe natural. É na Terra, non é na Lúa, unha obra mestra do documental contemporáneo. Todas estas obras, a meirande parte delas programadas en Playdoc, chegan agora a Playdoc TV, a túa canle interactiva de documentais. Suscríbete en R.